Hola, boas tardes a todos. Moitísimas gracias por asistir a este noso primeiro concerto deste ciclo dos nosos compositores, Unha visión de sempre. Antes que nada, además de o que acabo de facer, que agradecernos a nosa presencia, tamén quería agradecer a esta casa, ao CEGAC, por ternos acollido tan dosamente, ao seu director, a Miguel Fonjace, por ternos apoiado, e tamén, por suposto, a Cristina Trigo, que é a coordinadora de actividades que nos resolveu cada unha das nosas peticións con eficiencia realmente extraordinaria. Así que moitísimas gracias a vosotros. A primeira obra que imos a escoltar esta noite titúlase Mi, e é da compositora Gloria Rodríguez Gil. Esta é unha composición que está composta nun estilo serial, é dicir, hai unha serie de notas, digamos, que son as que se basa a obra. Ese movimento desas notas é o que define o desenvolvemento da obra. Ademais de ter un estilo moi imitativo e moi tímbrico. Sen máis, vamos a interpretar. Moitas gracias.